martes, junta de área, falo do Matadeiro, casualidade que é a que desperta a curiosidade. O día seguinte, mércoles a 9 da mañá, tiño xente do Matadeiro preguntándome que estou indagando. É casualidade, é dicir, non deu tempo nin a facer a acta da xunta de área e xa me están vindo a buscar a xente do Matadeiro. Isto é tan inteligente que me dá a decir, creo que me metí nun terreno fangoso, vamos a seguir mirando, e foi o que fixemos, seguir mirando. A documentación, xa digo, non son Superman, conseguí unha na Consellería de Comercio e outra, visitando 6, 7, 10 veces o propio Matadeiro e comprobando que a función que facía aquel funcionario do Concello estaba ali que eu non entendía, que era controlar a báscula, pois nunca a topaba. Entón non sei como vai controlar a báscula unha persona que nunca está ali. As veces que fun eu, seguramente que tiña problemas personales esos días e había solicitado o seu permiso. Pero era casualidade. Como dixo no seu día, posiblemente sea un erro meu ou non entenda ben ou tal, é preciso unha explicación. Pero vexo que examinados os controles sanitarios os cuales me entrevistei e me explicaron o procedimento é realmente inapelable. E empezamos. No mes de decembro, o control sanitario resiste entre 1952 cabezas de ganado. Ese mismo mes de decembro, o control de pago de tasas no Concello de Ourense resulta que se fai por 2.451 cabezas de ganado, 1.501 de diferencia. Seguimos mirando e isto se repite mes por mes por mes por mes durante 6 meses, habiendo diferencias de 300, 400, 600, sempre en contra das tasas e dos intereses do Concello. Precisamos unha explicación e por eso necesitamos unha comisión que investigue todo isto.